Cando un romano tiña necesidade de levar as súas túnicas ou as súas togas, acudía á Fulónica, que era un establecemento onde se levaba, desinfectaba, secaba e se alisaba a roupa. As pezas recollíanse no mostrador dunha pequena estancia que daba á rúa, situada na parte dianteira do edificio e onde tamén se entregaba a roupa xa lista. Antes de empezar o proceso, as pezas repasábanse para comprobar que non tiñan ningún desperfecto que houbese que arranxar. Sen non era así, comenzábase por pisar a roupa nuns tanques, saltus fulónicos, con auga, arxila para abrandar, cinzas que facían a función de deterxente e ouriños que servían para branquear e que podían ter procedencia humana, de cabalo ou de camelo. Os ouriños recollíanse en ánforas colocadas dentro e fora do establecemento. Despois de que os fulones remataran de pisar a roupa, abatanábase con palas de madeira para o seu compactado. A continuación, aclarábase nunha pía grande ou lacuna fulónica, que se correspondía co influvium da casa e secábase ao aire en grandes tendais. Unha vez seca, a roupa cardábase e igualábanse as fibras con teseiras de tundir. Para branquear e desinfectar empregábase a bimínia cávea, unha especie de cesta de bimbio dentro da cal se poñía un recipiente con xopre. Tamén era posible branquear empregando cal ou ervas especiais que contiñan almidón. Procedíase despois ao alisado que se facía nun bastidor de madeira ou tendícula. A tea humedecíase cuspindo sobre ela e, ao humedecerse, íase aumentando a distancia entre os madeiros. Finalmente, as pezas, excepto as togas, pasábanse a unha prensa de madeira, Torcular Fulonicum, cuya función era alisar e devolver o brillo aos tecidos de lá que se colocaban dobrados baixo a prensa. Esta prensa aplicaba unha gran presión empregando grandes tornillos de madeira. Cando a roupa estaba lista, podíase almacenar antes da súa entrega. Ao final do día, o dono da Fulónica podía descansar do seu traballo como xestor da subministración de todo o necesario para o funcionamento deste establecemento e como supervisor do traballo dos escravos.